Seguro non estou, Dice, e ademais, Papá Noel non é un solo. Si, está estibón. Vai ir un solo Papá Noel a dar regalos a todo o Lugo. Vete! Anda, tira para adelante a ver se está aberto os paisanos ainda e nos tomamos un carajillo. Ben, pero non só podemos estar orgullosos das cousas, do patrimonio da humanidade, da muralla e todas as cousas vetustas bibliográficas da cidade. Agora tenemos algo do que fachendear por aí adiante, que é o novo hospital. Estaría mogollón, pero de guai, por aí fardando do novo hospital se non fose por un problema. Algún iluminado puxolle de nome Ula. O de Lugo, Ula. O de Santiago, Chus. O da Coruña, Chuac. Ula, Chus, Chuac. Pero que lle pongo nome a estas cousas? Un